Na actualidade, o Concello de Ribeira non conta cun servizo de guindastre a nivel municipal. É unha empresa da comarca do Salnés encargada de prestalo de xeito puntual, coa consecuente demora de tempo e o incremento dos custos. O servizo viña sendo prestado por unha empresa da comarca do Salnés e, polo tanto, este feito supoñía demorar o servizo até nunha hora a súa prestación, non? Isto, evidentemente, contemplaba unha serie de normas, pero os tempos de resposta, polo tanto, son moi deficientes, non? Durante 2 meses estivemos agardando a resposta do Concello de Ribeira, que neste mes de xaneiro foi remetida, e nós cuestionábamos sobre o servizo se o Concello tiña a pretensión de municipalizalo ou de ben sacalo a licitación. Tras ter resposta por parte do Concello que pretende proceder á licitación do servizo de xeito inmediato, os nacionalistas levarán a pleno a súa proposta, que pasaría por municipalizar o servizo a través da xestión directa ou dunha empresa pública. O que pretende é que este servizo se preste de maneira privatizada, é dicir, mediante empresas privadas, e que isto supón un encarecemento do custe para as arcas municipais. Queremos facer unha proposta para este pleno municipal que é a de que o servizo se preste de maneira municipal por unha empresa, ben sexa por parte do Concello con xestión directa ou ben creando unha empresa pública para que poida ser prestado este servizo. O tempo que se abaratan os custos, os beneficios deste servizo poderían reverter na mellora da seguridade a través de reformas na rede de estradas ou campañas de educación viaria, así como na creación de emprego estable.